Continuamos co exercicio do vídeo anterior. Acabábamos de trazar o triángulo de velocidades, pero quédanos por determinar o que nos preguntaba o problema, que era cal é a distancia mínima a cal vamos a terra a B, ao buque B, con respecto a nós, evidentemente, e en que demora se situará en ese momento concreto e canto tempo queda para que eso pase, non? Entonces, como se fai isto? Pois ben, nós sabemos que B está aquí, donde trazamos ao inicio de todo, e que se despraza na realidade, se observáramos dende terra, con este rumbo. Sin embargo, como nós tamén nos estamos desprazando, que somos o punto A, non observamos que B vai así, senón que vai así, seguindo isto que trazábamos no triángulo de velocidades. Sigue este rumbo, vale? Por qué? Porque nós estámonos movendo. E nós sempre estamos no punto A. É dicir, toda a rosa de maniobras se vai desplazando con nós. Entón, nós sempre nos ubicamos no centro e B, vemos que vai cambiando de posición. Pero ese cambio de posición é relativo ao noso propio movimento, vale? Entón, vamos a determinar o que chamamos a derrota de B, é dicir, donde vamos a observar B ao longo do tempo en relación coa nosa propia posición. Entón, como trazamos a derrota de B? Pois trasladando o seu vector que nos marcaba o seu desplazamento relativo con respecto a nós, levámolo a paralelas e trazámolo que pase pola posición inicial de B. E trazamos unha recta que nos marcaría todos os puntos nos que vamos a observar a B. Vale? Entón, cando B está aquí, está a maior distancia que cando está aquí. E cando está aquí, está a maior distancia que cando está aquí, pero logo volve a alonxarse. Entón, o punto no que máis cerca está de nós é exactamente este de aquí, o que resulta de trazar unha perpendicular á derrota. É dicir, colocamos a escadra o cartabón e cambiamos a posición para trazar a perpendicular, que nos marcará o punto de corte, unha perpendicular que pase por A, evidentemente, que nos marcará o punto de corte coa derrota de B, e será B1, o punto exacto no que B vai estar máis preto de nós. Entón, o problema non nos pregunta que determinemos eso, senón a distancia mínima a que se vai a situar B. Pois a distancia mínima a que se vai situar B de nós vai a ser esta que medimos aquí. Vale, medímola e son 1,6 máis ben. Vamos a poñerlo ben. Sí, aí. 1,6 centímetros, ou a miña escala, que estou utilizando a 3,1, e coloco aquí 1,6 centímetros, que me sale 4 millas, porque aquí estaba traballando en millas. Entón, a distancia mínima a que se vai a situar B de min é isto de aquí, que son 4 millas. Vamos a poñerlo en lápiz mellor. 4 millas. Temos a primeira pregunta resolta. Distancia mínima entre A e B, 4 millas, perdón. Cal é a demora? É dicir, en ese momento, cando o buque B estea a 4 millas de nós, que ángulo vai a estar, en que posición, a súa posición, que ángulo forma con respecto ao norte, é dicir, o que chamamos a demora. Pois aquí, 330. E canto tempo vai a pasar desde que B está aquí e chega aquí? Pois podo ver a distancia entre B e B. Ben, pois, para isto teño unha regla que é, cando trazo o triángulo de velocidades, sempre tomo que o VR resultante tarda 1 hora. Entón, se mido esta distancia, que son 30 millas, iso lévame 60 minutos. Por tanto, a distancia entre B e B1, mídoa, canto tempo me vai a levar? Medina e saleme 29,5 millas. Entón, se 30 millas me levan 60 minutos, 29,5 millas X. E multiplico, por tanto, 29,5 por 60,
divido entre 30 e quedame en minutos 59 minutos. É dicir, que o tempo que me tarda de pasar de aquí a aquí son 59 minutos. Por tanto, xa teño resolto o problema. Xa teño calculado a distancia mínima entre A e B1, o tempo que tarda en chegar aí e a demora en ese punto.